Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Tras a baixada das temperaturas dos últimos días, a meirande parte das follas xa caeron, polo que en adegas como Martín Codax estánse a preparar para realizar as labores de poda. Como actuar agora dependerá da colleita que queiramos ter pro ano. É que o momento da poda é crucial para deseñar a seguinte campaña e planificar o volume de uva que desexamos colleitar. O estudo require a compilación dunha serie de datos sinxelos, pero que implican un seguimento ao longo do ciclo da vide. Neste momento estamos facendo conteos e pesos de madeira de poda, que é a continuación das labores que estábamos facendo en Vendimia, onde estábamos contando o número de racimos e o peso de cada racimo. Temos unha serie de plantas control, onde tomamos todas as medidas que necesitamos e despois vámonos a transpoñer ao resto da finca. Para entender o que ocorreu esta colleita, por que recollemos o volume de kilos que obtivemos e para intentar predicir o que pasará na próxima, é interesante calcular o índice de Rabat, é dicir, o índice de madeira de poda de colleita. Ten que haber unha relación entre a cantidade de colleita, a cantidade de uva que colleitamos, contra a cantidade de madeira que generou a planta para sustentar esa uva. Si temos moita uva e pouca madeira, quere dicir que temos unha planta desvigorizada, entonces vaille costar para o próximo ano seguir mantendo esta línea, esta produción. Polo contrario, si temos unha relación de moita madeira a pouco fruto, quere dicir que temos un exceso de vigor, entonces temos que tomar medidas para equilibrar estes índices, estes ratios de madeira de poda frente a colleita. Esta é unha mostra da aposta que Martín Codax está a realizar pola viticultura de precisión, un modo de cultivo cada vez máis metódico e profesionalizado para obter das vides o mellor froito e na cantidade xusta. Un viticultor este traballo que estamos facendo xa o fai un pouco de maneira intuitiva, pero non eres capaz de predecir un pouco de diseñar a seguinte colleita. Ao ter datos, pois son ferramentas, tes información para tomar decisións. Martín Codax leva realizando estes estudos dende hai anos, co que xa teñen un histórico de evolución das parcelas que lles permite ir orientándose cara ao obxectivo principal, conseguir rendementos equilibrados e sostidos no tempo de entre 10.000 e 12.000 kilos de uva por hectárea.
Se un ano pasaches tes 16.000 kilos hectárea, tes moitos boletos que por ano seguinte baixa a colleita. A planta, podemos decir de xeito coloquial, que se resinte, non? Que queda esgotada, que ten menos reservas. Desde que temos esta información, estes índices, podemos predecir eso antes de que suceda e temos accións que podemos modificar tanto a carga de poda como os abonados para que intentar minimizar estes dentes de serra dos picos de produción. O obxectivo é todos os anos chegar aos 10-12.000 kilos hectárea, que é o rendimento que nos permite o Consello. Os datos recollidos estes días en campo procesarános no Departamento de Viticultura para así deseñar o seguinte plan de cultivo e aplicar as ferramentas precisas para corrixir as desviacións deste índice. Parte da información destes ratios é o vigor. Entonces, en plantas ou en plantacións vigorosas temos que tender a desvigorizar, pois entonces aí o tema dos abonados, restringimos os abonados con cubertas vegetais máis competitivas. O tema da rega pois tamén é outra ferramenta que podemos utilizar. En plantas que queremos vigorizar, pois xa a partir de primavera, pois tanto en abonados como con cubertas vegetais menos competitivas, incluso con laboreros de suelo. Non tendes información antes, tes ferramentas como para poder facelo. Despois, en brotación, xa vamos a calcular a taxa de brotación, é dicir, das yemas que deixaches, a cantidad de brotes que estamos obtendo, que brota cada yema, e despois vamos a ter, o seguinte data é a fertilidade, o número de racimos que temos por cada brote. E por última incógnita para a cantidad de colleita é o peso dese racimo. Para a semana agardan ir comezando a podar algunha parcela mentres rematan de procesar os datos recollidos estes días ao longo do mes de decembro. En xaneiro xa realizarán o groso da poda. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Pazo Baión, Santiago Roma, Selección e Raiolas do Outono. Son os 3 Rías Baixas gañadores este ano nas 19º xornadas gastronómicas do Albariño que cada mes de maio se celebran en Palma de Mallorca. Os galardóns recolleron os representantes das 3 adegas elaboradoras a pasada semana en Cambados. Condes de Albarei o primeiro premio, Santiago Roma o segundo e Adegas Aquitania o terceiro. Non ven máis que refrendar a calidade do Albariño Pazo Baión, outro añadido máis, recibimos bastantes premios con este viño e supón un gratificante para a adega. Evidentemente é un recoñecemento a todas as bodegas, a todos os que elaboramos viño dentro da DO Rías Baixas, e para mí un orgullo que me hubiese tocado, evidentemente un premio, pero sigo dicindo, é un esforzo de todos. Pues sí, por supuesto, es un reconocimiento al trabajo de un grupo pequeño, pero muy bonito y muy bueno que tenemos, y creo que hacemos las cosas bien. Y bueno, y esto ha sido el reconocimiento a haber trabajado duro y fuerte para poder conseguirlo, ¿no? Máis de 55 adegas da denominación de orixe participaron este ano nun evento que abriu a porta de entrada dos albariños ao mercado mallorquín. Segundo salientou o presidente do Hotel Cristóbal Colón, organizador das xornadas, o primeiro viño galego que chegou ás cartas dos restaurantes da illa foi un ribeiro. Grazas á súa iniciativa, hoxe máis do 75% dos hotéis de Mallorca dispoñen de referencias de Rías Baixas e a acollida estáse estendendo ao resto do arquipélago balear. Podemos decir que más del 75% de los hoteles en la isla de Mallorca tienen en sus cartas los albariños. Ibiza, la inmensa mayoría, y Menorca en todos los hoteles. Se ha dado una cosa muy simpática en Mallorca, que la mayoría de bares pequeños, incluso de grandes cadenas, siempre tienen 1 o 2 albariños en la carta.
As xornadas gastronómicas do Albariño supoñen unha gran oportunidade de promoción para as adegas da Deo, non só entre o público xeral, senón tamén entre o profesional. Ademais, é un panel de cata integrado por expertos o que concede os premios ás mellores elaboracións que participan cada ano, co que dan un extra de renome á cita e de orgullo aos galardoados. Cualquier reconocimiento que se tenga, y máximo cuando es que viene de un grupo de enólogos, de sommeliers en cata ciega y demás, bueno, pues esto nos llena de satisfacción el que nos hayan concedido este premio, por supuesto que sí. Xunto ao Hotel Cristóbal Colón, na organización das xornadas colaboran tamén a Asociación de Hoteleiros Praia de Palma, a Federación de Empresarios de Hotéis e a Escola de Hostelería da Universidade de Palma. Esperar que esta festa se siga celebrando moitos anos máis e de que, bueno, animar as bodegas a que participen en estes eventos, en estas festas, porque son realmente pois, puntos importantes para promocionar os viños e para dar a coñecelos. Este ano, por vez primeira, as xornadas contaron cunha maridaxe de Rías Baixas e produtos do mar galego, a mesma degustación que repetiron hai uns días no Museo de Viño de Cambados tras a entrega de premios. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O Goberno local de Cambados impulsa a súa campaña para que a sede do Consello Regulador de Rías Baixas se instale no municipio. Para iso vai instar os concellos do Salnés, o Condado e o Rosal para que nos seus plenos se debata e respalde esta posición. A Corporación de Cambados xa aprobou por unanimidade o igual que este luns a de Vilanova. Mentres o alcalde de Pontevedra, municipio onde está actualmente, rexeita debater esta cuestión agora, argumentando que se trata de políticas localistas. Salvaterra do Miño acolle esta fin de semana a segunda festa do viño escumoso Rías Baixas. Será no recinto das Murallas. Entre o sábado e o domingo abrirán os stands de degustación, ademais de organizarense showrooms, maridaxes con produtos do mar ou un curso de iniciación ao mundo dos escumosos a cargo do primeiro embaixador da champaña en España, Luis Padín. O equipo español campeón do Mundial de Degustación no que figuran os cambadeses José Luis Aragunde e Eulogio Pomares, a adega de Rías Baixas, Albamar e a Ruta do Viño en Rías Baixas. Son tres dos aspirantes este ano a facerense cun dos premios que entrega a revista enogastronómica La Alacena Roja. A selección española de sumilleres e Albamar están nominados na categoría do beber e a Ruta na do viaxar. Destácase unha terceira, a do comer. En cada unha delas hai 5 aspirantes que se poden consultar e votar ata 11 de decembro a través da web da revista. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas,
Bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.